Imos ver un concerto do grupo Amisela na Social Liceo de Noia. Faremos un repertorio variado, temos algún tema novo que imos estrear hoxe, e outros temas que xa son temas que xa vimos cantando de outros anos. Dejando que me alumbren las estrellas, me voy por el camino de la noche, porque las sombras... Hai unha novedade, a primeira novedade é que cambiamos un pelín o vestuario. Viñamos actuando cunha camisa azul, entón hoxe estrenamos unha camisa blanca. En canto ao repertorio, pois hai dous, tres temas que están por estrear, un popurrí dos anos 70, e algún tema dos anos 60, que esperemos que lles guste a xente. Os arreglos son de Alejandro Guillermo, o director musical, e, a ver se a xente lles gusta. Que no se rompa la noche, por favor, que no se rompa. Que no se rompa. Intentamos buscar temas que nos gusten a nós primeiro, pero tamén que a xente lle poidan gustar. Temas coñecidos, sobre todo, e tratar de facer arreglos que a xente lle poida tamén atraer, que poidan tamén cantar, porque a actuación non é só o que todos cantemos, senón facer participar tamén a xente. Neso estamos cambiando un pouquiño o repertorio. Antes era un repertorio máis ben tirando a música sudamericana, zamba, ese tipo de valses, pero agora intentamos meter música un pouquiño xa máis, non actual, pero máis tirando así anos 70, anos 80, pero claro, costa porque os arreglos, facer os arreglos tamén leva o seu tempo. ¿Quién será la que me dé su amor? ¿Quién será? ¿Quién será? Empezamos en plan de amigos, de feito o primeiro grupo formouse a partir do grupo Alameda, un grupo que fixo un CD sobre temas de Noia, temas compostos por compositores de Noia, e a raíz deso pois quixemos seguir uns compoñentes do grupo, foise facendo así pouquiño a pouco, integrándose pois outros compañeiros. Outros compañeros, pois, por desgracia, pois, faleceron, acórdome de Tucho, acórdome de Villaverde, e, claro, daba tamén, porque cando empezaron xa eran sobre 70 e pico de anos, e agora xa son veteranillos e van tendo os seus problemas de saúde. E algunhas incorporacións novas, temos un compañero da Serra, Nacho, temos un compañeiro os pais son de aquí de Noia, el vive en Portosín, Miguel, que xa se estrearon no concerto que tivemos con anterioridade. Nacho, Miguel me parece que non. Entón estamos renovando un pouquiño entre o que cae, porque non é fácil renovar a plantilla, porque non todo o mundo se pode acoplar a este tipo de música nin ao grupo. ¿Qué importa